toda a terra e dos homes. Aquel que non veu nunca máis que a propia, a ignorancia cos homes. Ánimo, a quen se muda, Dios axuda. E en queda vamos de Galicia lonxe, veré de que tornemos o que medran os roures. Mañá é o día grande, amar, amigos. Mañá, Dios nos acoche. No sembrante, alegría. No corazón, o esforzo. E a campana armoniosa da esperanza, lonxe, chocando a morte. Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderon o carro e as leiras que tiña, deixaron os ollos. Coa roupa vestida, María, eu son mozo, pedir non me dado. Eu vou polo mundo para ver de ganado. Galiza está pobre. E a Habana me vou. Adiós, adiós prendas do meu corazón. Este baixe e aquel baixe, e todos, todos se van, Galicia, sin homes queda que te poñan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas e campos de soledad. Tenais que non teñen fillos e fillos que non ten pais. E tes corazos que sufren longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará.